agardando que cheguendo a María para recibir o seu diploma e para lernos un anaco da súa obra, recibimos agora a Mercedes Blanco Iglesias, de Vigo, por que nos dé un anaco da súa obra O paquete do emigrante. Hola, buenas tardes. Estoy tan nerviosa como si me hubieran dado el premio Planeta. Estoy muy emocionada. Mi relato habla de un paquete que enviaron desde Argentina hace 118 años y se recibe ahora. Entonces voy a leer un pedacito que, bueno, me describe un poco también. Sempre me gustou camiñar no bico dos pés, pasar pola vida discretamente desapercibida. No instante en que todas as olladas se volveron cara a min, instintivamente busquei algún buraco preto onde agacharme. Respirei fondamente e, facendo gala dunha valentía que en absoluto sentía, soltei os meus hormones. Terán vostedes que comprender que aquilo o meu bisavó, o señor Emilio, introduciu no paquete foi fai 118 anos, é algo que soa tangue a nosa familia. Non nos perdoaríamos que os profundos sentimentos que agora sentimos mudasen nun espectáculo transmitido pola televisión. Estamos vivindo un dos momentos máis emocionantes da nosa vida e foron vostedes testemunhas diso. Pregolles respeten a nosa intimidade. Se houbera algunha cousa susceptible de mostrar, serán vostedes os primeiros en sabelo. Non esperei reaccións e arrestrei aos meus pais o interior da casa. A boa Asunción quedara fura e a duras penas conseguín apartala da súa recentemente acalada zona. Introducina case en puxóns na cociña. Pechamos por portas e fiestras e sentámonos a falar. Durante máis de media hora permanecemos os 4 sentados a beber da mesa, e reciben a súa palabra. No centro estaba aquel paquetiño marrón que observábamos atentamente, como esperando que nos falase do sucedido ao migrante.